respecto de este, non sei como explicarlo, non sei que calificativo darlle, se traición ou conveniencia. Pero todos os militares, nese momento, saben que vai haber un golpe e levan moito tempo pensando de que lado posicionarse. Moito, moito. É dicir, non é unha cousa sorpresiva na que ten que funcionar o espírito militar. Non, non, non. Levan moito tempo planificando de que lado posicionarse. E en moitas ocasións agardan ata que a situación consideran que non é, que, bueno, que sea definitiva. Non? Ben, polo tanto, ademais hai moitos destes sectores militares que deron a volta para entendernos, que se colocaron do lado sublevados, pero que un ano despois son xuzgados en Consello de Guerra polos auténticos sublevados, polos auténticos mandos da sublevación. E son xuzgados en Consello de Guerra, e algúns deles, bueno, afastados, abandonados a carga militar, e algúns deles fusilados, ainda que se sumaran a sublevación. De acordo? Por lo tanto, aquí é un mundo complexo, un mundo complexo no que non hai eso da versión maniquea, cada vez é máis difícil de entender. Non? Pero os anarquistas son un objetivo preferente da represión, sen dúbida, na cidade. Non? Pois por varias razóns. Varias razóns. Eu teño aquí 4, pero posiblemente pode haber máis. Unha delas é a súa capacidade de resistencia. É dicir, frente a este desenvolvemento dun golpe que non se sabe aínda onde vai dar, que non se sabe aínda se vai gañar unha cousa ou outra porque se convirte nunha guerra civil que despois demorará 3 anos, pero que ninguén sabía que ia pasar eso. Dende logo, porque ninguén sabía que existía unha cousa que se chamaba ponte aérea e que permite pasar os avións en avións as tropas de Marrocos a España e que eso determina, evidentemente, o rumbo da guerra, sobre todo no principio. Pero os anarquistas son os que resisten a cidade. Os anarquistas son os que montan a estrutura de defensa. Os anarquistas son a Federación Local Obreira e a estrutura de defensa, sen dúbida ninguna. Sabedes, supoño que coñecedes tamén que moitos dos que se van, según van tomando a columna de Yagüe, toda a parte de Extremadura cara arriba, un dos motivos de fusilamento directo é o culatazo de defensa. Vale? Bueno, pues isto é lógico. Unha guerra, a estrategia militar, tens que eliminar, evidentemente, aquel que te vai a ter unha maior resistencia. E isto é un objetivo clarísimamente militar, a resistencia. 2, a experiencia de clandestinidade. A CNT ten unha experiencia de clandestinidade que non ten ninguna outra formación política. Porque durante a dictadura de Primo de Rivera, e mesmo antes, ten esa experiencia que lle permite manter estruturas sólidas, firmes, durante moito tempo, como se verá durante os anos da guerra. Esa experiencia de clandestinidade non ten ninguna outra organización. E permite agachar, con escondites, con infiltrarse, xa veremos despois en algúns datos, ser capaces de infiltrarse en determinados sectores e propiciar apoios que nunca sospeitaría ninguén. Por que? Porque ten a experiencia de clandestinidade, xa estivo na clandestinidade. Por lo tanto, vamos, é un dos objetivos fundamentais dos servicios de vixiancia e información do novo régimen. Non? O terceiro, isto é a cuestión que ocorreu en algúns casos. O que pasa é que, naqueles casos nos que ocorreu, por regla xeral, non queren comentalo moito, pero a captación de cadros. O novo régimen precisa cadros. Teñen militares, teñen xente capaz para gañar a guerra, pero non teñen políticos capaces de convencer mínimamente e de facer un discurso mínimamente elaborado. E, dende logo, o que non teñen son técnicos, por exemplo, no mundo do emprego. Eso nin o ten o Estado, e únicamente que os ten, por eso están as bolsas de paro obreiro, non porque lle den os sindicatos, sino porque os que controlan, os que saben do traballo, realmente son os obreiros. Non hai os patronos, pero non teñen unha formación distinta. Ben, a captación de cadros. Por que quero dicir isto? Porque en algúns sitios non se aprecia moito, pero en algúns sitios hai sectores que antes pertenceron ou ben a Federación Local Obreira ou ben o sindicalismo anarquista que por circunstancias diversas, por moitas circunstancias, todas as que o xénero humano te pode dar, dende incentivos ata forza, ata calquera outra cuestión, por cuestións absolutamente diversas, se meten en estruturas, fundamentalmente na nova central do traballo franquista, da CONS, a Central Obreira Nacional Sindicalista. Hai un exemplo absolutamente paradigmático, que é o tema de José Villaverde. Supoño que alguén de vos coñecerá, pero bueno, tamén quería comentarlo un pouco máis polo miúdo. Quero dicir,
Estes cadros xogan dos papéis. Un, cubrir un mundo dos técnicos que non teñen a hora de desenvolver cando a guerra, perdón, cando o golpe vai derivando en guerra, por lo tanto hai que montar un novo estado e necesitan técnicos para o mundo do traballo, técnicos que conecten cos obreiros, porque evidentemente os técnicos do outro lado non poden conectar cos obreiros, pero tamén hai unha situación de descrédito, é dicir, de imaxe de derrota. Se ti és capaz de captar a tres ou catro destes sectores que se sean recoñecidos pola súa trayectoria anterior, xeneras unha imaxe de derrota moito máis que fusilar a 100. Porque eles están traballando para novo rexe. Esa sensación de derrota xenera desánimo nos anteriores. ¿No? Por lo tanto, se busca tamén por iso, es decir, por unha propia propaganda tamén do propio réximen de decir, bueno, pues nos ahora estamos aquí, ¿no?, para entendernos, e de desactivar a posible resistencia. E unha cuarta, por la que os anarquistas son objetivos preferentes de represión, porque precisamente por esa estructura consolidada durante moito tempo na Coruña, por ter redes relacionais prácticamente con todo o entorno urbano, bueno, pues son capaces de montar rutas de fuxida. O Despertar Marítimo ten 2000 afiliados e permite xenerar a maior rede de fuxida xunto con Vigo que existe en toda Galicia. Porque teñen esa capacidade de impulso. Son os anarquistas. Ou, por exemplo, moitos deles tamén teñen redes de fuxida inicialmente cara Asturias, como acontece con outros, que son capaces de facerse a través das redes anarquistas. Ou incluso, xa o último, a veces o primeiro, moitos deles fuxen cara ao monte e despois conectan e construen as primeiras unidades de guerrilla, de resistencia, logo de guerrilla, etc. Ben, quero dicir co isto, os anarquistas son un motivo por moitas cuestións. Non única, de todas estas, como podedes comprobar, non sei se o comprobaches, ninguna ideolóxica. É pura utilidade, é puro pragmatismo, a guerra é puro praxis. Pura, descarnada praxis. Realidade descarnada. E hai que facelo así, é dicir, que engaña guerra son precisamente os que poden facer iso. E iso se aplican a objetivos absolutamente reais. Nomes. Bueno, de nomes podría decirvos moitos. Montes, José Moreno Torres de Bioño, José Villaverde que era de Santiago, pero que logo convertiuse prácticamente nun coruñés máis. No caso de José Villaverde, por exemplo, é un caso paradigmático nesta cidade. Eu creo que isto creo que é un bo sitio para comentalo. José Villaverde foi un home absolutamente decisivo na altura da Segunda República. Ele era máis un sindicalista moderado que un sindicalista máis da vertente máis radical, como xa sabedes, e precisamente por iso lle ofreceron días despois do golpe, participar da central nacional, bueno, daquela non estaba creada, pero do mundo do traballo dos sindicatos, dos novos sindicatos que se iban a crear para o franquismo, para os sublevados. ¿No? El dixo que non, e pouco tempo máis tarde, evidentemente, o viñeron a pasear. Pero quero facer unha mención especial a este tema porque tan importante como o papel que xogou José Villaverde foi a transmisión de San Moreno. Todos coñecemos, supoño aquí, a familiares de Villaverde. É impensable entender a memoria anarquista da cidade, incluso a memoria obreira da cidade, dende os anos 70 se ten en conta a un par de persoas da familia Villaverde. Eu creo que iso é, a importancia da memoria está aí. Evidentemente o persoal xe quen é, vale? Pero se en esa transmisión que pode ser memoria porque non hai suficiente investigación, porque non hai, e por lo tanto non se traduce en historia, pero a transmisión dese pasado, vencese a través de memoria ou vencese a través de historia, ten que ter un cauce, e ten que ter un cauce que tamén crecer. Eu creo que aquí nesta sala, eu creo que é xusto, ademais, de considerar o valor que ten en sí mismo esa transmisión da memoria, porque non se perdeu. Moitos outros se perderon. Había moitos máis. Non había, evidentemente, un, e moitos máis. Había miles. O que pasa é que non se transmite, evidentemente, iso non pasa. Eu creo que tamén debe en grande parte iso. ¿No? Ben, Brandariz, os que, bueno, vou comentar tamén de outra cuestión de Brandariz, Baella, o director do periódico de Solidaridade Obrera, Fornerakis, un membro da FAI que tamén ven
Bueno, moitísimos nomes, volvería a falar de moitos deles, non? Que pasa a partir do golpe? Evidentemente, todos os locais, toda esa rede de ateneos, de bibliotecas, de asistencia, de obreiros, aparecen pechadas, aparece expurgado todo o que todo o material que está dentro, pero non é só do anarquismo, de todos aqueles que se consideran vencedores dunha guerra e, polo tanto, teñen que coller o botín. Vale? Esa é a sensación, a pesar de que se disfrace, de legalidade ou de judicialización, non do termo, pero realmente é o botín de guerra. E iso está presente, evidentemente, se pecha en todas esas actividades, pero manténse pola rede de clandestinidade, pola experiencia de clandestinidade. E volvo a insistir no Despertar Marítimo. Despertar Marítimo é un é unha estrutura que, sin dúbida, permanece aí. Permitideme que vos lea un breve párrafo de Dioniso Pereira, non? No tema de Os mártires do mar, bueno, nun libro aquí que temos aquí en conxunto sobre a sociedade do Portiño, e que fala un pouco do Despertar Marítimo, non? Bueno, no Despertar Marítimo participaron militantes moi coñecidos antes do golpe militar. Manuel Montes, o seu fillo Carlos, os cadros do SIP, Julio Sanjurjo, bueno, unha cantidade de nomes. Os cometidos da rede, desta rede de clandestinidade que opera a partir do golpe, foron agachar os perseguidos, establecer a comunicación mediante enlaces, cotizar para manter os fuxidos, comprar carburante, adquirir pequenas embarcacións con que realizar as fugas, ou asegurar a complicidade de algún patrón, e, por último, organizar as evasións, de cote, dende o propio muro, do Portiño, das Xubias, ou abordando os barcos na boca da ría. Non está descartado que a devandita rede clandestina mantivera contacto con outros portos. Casi seguro. Caso de Vigo, Marín, Malpica ou Mera. Bueno, a persecución dos seus militantes foi implacable, uns perderían a vida fusilados, asesinados, etc. Quero dicir, esta rede é unha rede moi importante que permite entender como, sobre todo, ata o verán de 1937, no verán de 1937 aí acontece unha baixada de, a entendernos, de autoestima brutal, non? Porque aí sí que xa se considera por parte de todos os potentes internacionais, do interior, que a guerra está gañada por Franco. Franco a demora por unha serie de circunstancias, pero está gañada coa perda do Frente Norte. Da Frente Norte, sobre todo a toma, ao final a toma de Asturias, non? Pero os anarquistas siguen existindo na Coruña, siguen existindo agachados, né? Fundamentalmente. Eu teño aquí un libriño que publiquei xa fai algúns anos, isto o único que provoca é certa nostalgia, porque xa é de fai 16 anos. Entonces, este libriño, que supoño que, bueno, que tivo unha edición que se agotou moi rápido e que despois, por determinadas circunstancias, non se pudo reeditar, chamase Vixancia e Represión na Galicia Guerra Civil, o Informe Brandariz. Bueno, este é un documento absolutamente excepcional e que creo que ven moi ben aprobado que pasa cos anarquistas na Coruña. É un exemplo perfecto, se queres, non vou sacar copyright por isto, nin está agotado, e se podes atopar pola biblioteca por aí, pois ben, pero, quero dicir, é un informe que fai un topo que se coloca dentro da estrutura clandestina da CNT da cidade, e que, un topo, por certo, de grande capacidade literaria, do cal todo o mundo me vai a preguntar, e me sigue preguntando se sei quen é. E teño as miñas dúbidas, pero non podo asegurar quen é. Porque escribe ben, e que fai un informe que creo que son aproximadamente 60 ou 70 páxinas, no que aquí se transcriben 60 ou 70 páxinas escritas de máquina daquela, non? E aquí se transcriben a totalidade dese informe. Non está todo o informe, pero si está como unha especie de diario que se vai facendo entrar en contacto con esa estrutura de clandestina, dicindolle que, bueno, que vai propiciar un rescate a principios de 1937, que vai propiciar unha tentativa de entrada, ven de Barcelona, dice que ven de Barcelona, e que vai propiciar que entren algúns barcos pola zona norte, pola Coruña, pola zona norte de desembarco, lle dicen en que zona ademais pode desembarcar mellor, na zona norte galega, e deses barcos o que necesitaban é que tomaran a Coruña e fora capaz de montar unha sublevación para provocar unha segunda liña de fronte no exército sublevado. É dicir, abrir Galicia
collela polas costas, e entendernos e provocar unha segunda fronte que permitiría, evidentemente, que a estrategia militar fora totalmente distinta. E isto, máis alá da candidez das persoas que entran nesta historia, que permiten entrar na estrutura clandestina, é creíble. É creíble porque a finais de 1936 hai unha tentativa de sublevación registrada, que é a súa causa militar, de sublevación que está perfectamente planificada, na que a sublevación procedería dos cuartéis. Eses cuartéis se sublevarían e agardarían o que eles mesmos contabilizan aproximadamente que hai como 500 ou 600 persoas agachadas na cidade da Coruña. Estamos falando de finais de 1936. Toda esa forza con os cuartéis abertos, co control dos cuartéis, ben, por tanto, esa estrategia que se fixo a finais de 1936, que fracasou, é unha estrategia creíble porque acaba de pasar casi, e este persoaxe que Blandariz o cree e lle permite dar entrada en determinados sectores. Ben, o que dice o informe Blandariz, entre outras moitas cuestións, hai moito máis datos, pero o que dice dos anarquistas é que a rede anarquista está espallada por toda a provincia de resistencia. Estamos falando de principios de 1937. Segue espallada por toda a provincia. Que hai unha importante presencia de mulleres como elemento de enlace. Isto tamén se continuará, evidentemente, co tema da guerrilla, por exemplo. ¿No? Os homens están agachados, as mulleres funcionan como un elemento de enlace. Non só as mulleres deses homens, sino mulleres en xeral. Por qué? Bueno, isto en grande parte é por un plantexamento de invisibilidade da muller como elemento político. Hai unha invisibilidade da muller que, por parte, sobre todo, de boa parte dos sectores desa sociedade, que entende que a muller non é capaz de funcionar en política. E, por lo tanto, é máis factible que, é dicir, pode pasar máis agachada. Iso se produce por un lado e por outro, por los sectores de esquerda e por los sectores de dereita, que isto aquí é un componente transversal. Ben, o que dice tamén é que hai unha diferente presión da Guardia Civil según en que zonas. É dicir, teñen contactos, o expresa, nalgúns sectores da policía, nalgúns sectores da audiencia, os anarquistas, nalgúns sectores da Guardia Civil, para temperar certos procesos represivos. Evidentemente non poden frearlo todo porque isto é unha ola de violencia brutal, pero que sí teñen os seus, é dicir, teñen as súas estruturas. ¿No? E este topo chega a un personaxe importante, que é Jaime Baella, o director de Solidaridade, do que se agardaba, despois de moitos meses, do que se agardaba que estaba morto, que morrera na defensa da Coruña, e que, sin embargo, estaba agachado. Quen facía os contactos e todo era muller, de Baella, pero foi o director de Solidaridade Obrera. Ben, todo este proceso, no que se observa unha estrutura clandestina que funciona, que está viva, que evidentemente tenga as súas limitacións, por certo, tamén fala de que hai dúas redes paralelas. Curioso. Unha da CNT e outra da FAI. Que teñen dúas redes paralelas, que teñen vencellos comuns, por exemplo, nos locales e nos bares que sirven de enlace. Por exemplo, o bar Minerva, que eu quero localizar, por lo menos, ali creo que debería estar na parte de Paredes, creo, non teño na parte das casas de Paredes. Con outro nome ahora, pero creo que andaba por aí. Ben, que hai xente en San Pedro de Nós, que hai xente en Oleiros para mobilizar inmediatamente no tema dos cuartéis da Coruña. Que hai sabotaxes por sindicalistas na fábrica de armas, na fabricación de armamento. Que hai sabotaxes nese momento, que se realiza, evidentemente, non o va a difundir, a non ser que apareza unha causa militar por sabotaxe, etc., eso non se sabe, non se vai difundir. E que, bueno, que eso sería máis ofensante. Como remata todo isto? Bueno, pues remata que poucos días antes o diario para de escribir, se acaba esa noticia, e poucos días despois, aproximadamente 10 días despois, nos sucesos de xuño de 1937, 50 persoas desa estrutura clandestina, anarquista da cidade, son detidas na rúa da Tocha Alta e na rúa do Carme. 15 morren nos seguintes días, fundamentalmente polos interrogatorios, e a maioría deles serán fusilados logo. Entre elas, como xa comentamos, varias mulleres.